Adorada Galicia, esperta que o tempo chegou da xustiza. Estes versos foron escritos en 1883 por Avelina Valladares. Mais, ao buscar por ela, apenas conseguimos información sobre esta autora nada na parroquia de Verres, na Estrada. Quen foi Avelina Valladares? Pois Avelina Valladares foi a máis interesante das fillas de Xosé Dionisio Valladares e de Concha Núñez, que viviu case toda a súa vida en Vilancosta, na Casa Grande. Avelina Valladares é unha muller verdadeiramente singular e meritoria, nacida na comarca da Ulla, na parroquia de Verres, no concello da Estrada, a final no ano 1825, no seo dunha familia fidalga, unha familia pacega do Pazo de Vilancosta, da parroquia de Verres, como digo. Avelina, pois unha muller en pleno século XIX, unha muller comprometida con Galiza, coa súa zona, da Ulla, coa literatura galega, co noso idioma. Para a Estrada a figura de Avelina Valladares, igual que a figura do seu irmán, dos 4 irmáns que eran, foi fundamental, sobre todo na época do Rexurdimento, nos finais do século XIX, principios do século XX, pola importancia que tuvo a primeira muller, non? Que quixo escribir en galego, a primeira poetisa que tuvemos tamén en lingua galega, é unha muller que, aínda que ela, polas circunstancias do tempo que lle tocou vivir, non se daba moito valor, realmente co tempo nos demos conta que era un baluarte, unha figura fundamental, importantísima na historia de Galicia. Boa parte da historia de Avelina Valladares está nesta casa, a Casa Grande de Vilancosta. A súa familia, o seu fogar, a comunidade, márcana fondamente. Avelina escribía do máis variado, sobre Galicia, a súa patria, que sempre definiu como a súa patria, sempre utilizou ese nome tanto en galego como en castelán. Escribía sobre a sociedade galega, sobre costumes, sobre a familia dela e familia galega, sobre todo tipo de temas, pero especialmente nos poemas en castelán sobre a súa familia. No galego, pois eso, a emigración, Galiza, que se carteaba con xuíces, con procuradores, cunha altura non só intelectual, senón cunha personalidade moi marcada, pero que, sin embargo, non nos deixou moitas pistas de cal é a súa formación, cales eran os seus referentes literarios, pero sí unhas relacións epistolares riquísimas, por exemplo, con persoas de moita relevancia na súa época. Entón, que nos fai pensar isto? Que foi unha muller destacada, unha muller respetada na sociedade daquele entón, pero non unha obra, nin unha vida demasiado promovida como pudo ser a do seu irmán, por exemplo, Marcial Valladares. E iso sí que segue sendo, en certa medida, o enigma Avelina, como son moi poucas as notas biográficas que temos sobre ela. Seguindo o fío do legado dos Valladares, atopamos as memorias escritas polo seu descendente, Carlos Ferreiros, un legado que hoxe conserva a súa filla Mari Carmen. Non hai fotografía ningunha, non se deixou fotografar. Nunha ocasión na revista El Eco de Galicia de Bos Aires, publicaron unha foto de Marcial, tentaron de todas as maneiras posibles facerlle unha foto a Avelina, pero non se deixou. Dicían que era a súa modestia e tal, e que esa mesma modestia tamén fixo que a súa obra non brilase como se merecía, porque nunca quiso nin publicar, nin darlle importancia á obra. Naceu e morreu nesta casa, o que máis lle gustaba no mundo era vivir aquí, estivo... As veces que estaba fora da casa tiña unha morriña tremenda, quería voltar e tal. Ela dicía que o paisaxe dende a casa, que lle parecía un habano, e que o puño do habano era o pico sagro, un habano invertido. E na casa de pequena, pois, estudou cos irmáns, tiñan un mestre que viña ata que os dous irmáns
homes, Marcial e Sergio, marcharon a Santiago. A miña familia, a miña avó, e as súas irmás, que eran sobriñas netas de Avelina, dicían que tiña un amor frustrado aos 18 anos. Ela marchou a Zamora, porque su padre foi intendente ali, aos 19, e dende os 18, 19 e tal, pois hai unha media dúcia de poesías así, falando de un amor frustrado e tal, non? Entón parece que sí, que a marcha a Zamora igual lle impediu continuar aquel amor. E a miña avoa e as súas irmás dicían que esa era a razón de que permanecese solteira toda a vida. De feito, houbo algunha petición de man. Cando ela tiña casi 40 años, tivo unha visita, veu Ángel Belón aquí a pedir a mano de Avelina. Avelina deixou que non, e que se quería a súa irmá Isabel, que era pequena. Eles dixeron que era moi moza, que era unha nena, porque tiña 30 anos, pero ao final casou con ela. E sempre quedou o cuidado da familia, era o máis importante. Para toda a familia era a tía Avelina. A muller incomprendida, como pasou con Rosalía, eran mulleres, aparte, esta era unha muller con moita clarividencia, porque ela decidiu ir en contra das normas sociais, onde a muller tiña que casar, tiña que ser nai de familia, ela non, así ás veces recibiu incluso algunha denominación un pouco homófoba, pero ela decidiu actuar como ela pensaba, escribir en galego. Estamos sempre falando de Rosalía, que era unha muller que escribía en galego e que defendía a Galicia. Foi moi importante na familia, era a madrina de todas as bodas, de todos os bautizos. De feito, ela houbo temporadas que non escribía, era cando pois ocurría algunha desgracia familiar ou a familia necesitaba, por exemplo, cas mortes de dous irmáns seus, dun sobriño, da súa nai, do seu pai, e tamén cando casou a súa irmá Luisa, que a miña tataraboa, pois ela tamén deixou de escribir para axudarlle ca boda, con enxoval, con todo, non? E logo quedou a cargo do fillo dela bastantes anos. Estudou música, tanto en Pontevedra como en Lugo, como en Zamora. Tocaba a guitarra, tocaba o piano. De feito, aquí na casa había unha composición de guitarra que fixo ela, unha composición pequeniña. Describe Isabel Rei San Martín na súa tese. Toda a familia, xa desde o pai e a nai, sabían música, aprenderon música na súa casa e tocaban varios instrumentos, pois o pianoforte, a guitarra, o violino, a flauta, como o Serxo, o irmán Serxo. O violino era para Marcial, e Avelina deixounos esa obra composta para guitarra, e tamén existe dentro da colección de música deles pois unhas 130 pezas para guitarra que demostran que a guitarra era un instrumento moi tocado dentro da familia. Esa era Avelina, non se sabe ben como era. O meu pai pensa que era alta e de ollos azuis como Marcial. A figura de Avelina Valladares é clave para entender o noso rexurdimento. Avelina Valladares merece o oco que antes que eu comentaba, de que dentro do rexurdimento todos falamos de Rosalía de Curros e de Pondal. Hai un escritor que di que Pondal xa sería Pondal simplemente por escribir o poema da campana de Anllóns, referíndose precisamente a Avelina, que, aínda que escribiu poucos poemas en galego, son máis que suficientes para demostrar o seu valor literario. Ás veces imos ao grande e esquecémonos do máis pequeno, da calidade, imos á cantidade e esquecemos a calidade. Toda unha pioneira, e máis aínda tamén que
que o fixera facendo uso da lingua galega, non? Porque a fidalguía galega naquele momento facía uso do castelán, eles eran castelán falantes, non? Pero como pon en valor, igual que o fixo xa o seu irmán Marcial, coa novela, coa poesía, co primeiro dicionario galego-castelán de Marcial Valladares, como recolle tamén e se dá conta desa riqueza inmensa que é ter unha lingua propia, non? Aínda cando case podemos asegurar con total certeza que non era a súa lingua materna, non era a súa primeira lingua. Avelina seguramente foi unha rapaza de Pazo e, polo tanto, criada en castelán, pero como se deron conta de que aquela lingua, que era a lingua das criadas, dos labregos, dos xornaleiros, era unha lingua que había que recoller, que tiña unha gran tradición literaria, e como había que poñela en valor. E ela sabía poñela en valor, sabía escribila, sabía versificala, sabía facer todo aquilo que as persoas que a falaban non sabían facer. Na Estrada non é de agora, sempre foi unha constante de todos os gobernos a implicación no eido da cultura, non? Para iso puxemos en marcha distintas políticas e, por suposto, distintos premios, como García Barros de novela, de narrativa, ou Avelina Valladares, pois, de poesía, non? E isto ven un pouco a rendir tributo ás figuras de persoeiros que foron ilustres no noso territorio, non? Para nós, pois como decía antes, non, a figura de Avelina Valladares, esa anticipada ao seu tempo, esa muller entregada aos demais, esa muller que non valoraba moito a súa obra, pero que 100 anos despois nos damos por conta da súa importancia nas circunstancias nas que escribeu, non? Pois veñen un pouco a dar ese cumprido testemunho á figura de Avelina Valladares e a poñer, bueno, a restaurar un pouco esa débeda que o pobo da Estrada ten con Avelina e ca familia Marcial Valladares. A peza que escreveu, que nos deixou escrita Avelina para guitarra, intitúlase Soidade. E para min reflecte moito ben tanto a súa maneira de viver, o que ela quería é unha soidade escollida, a que ela pretendeu, unha soidade digna, non? Porque ela buscou coidar da casa, coidar das súas terras e das súas labradoras e labradores. Entón, é unha soidade que reflecte a paisaxe da Ulla dun modo espectacular. É unha peza humilde, unha contradanza, non é unha grande composición. É unha peza propia dunha persoa amadora que sabe tocar guitarra e que desfruta coa música. Entón é unha música moi intensa que na parte de atrás desa casa grande de Vilancosta que dá a todo ese inmenso val da Ulla maravilloso, verde e azul, con aquel río de fundo, pois é o lugar onde eu me imagino a Avelina tocando e desfrutando da súa soidade. O amor da Avelina pola súa xente, a familia e o pobo continúa a habitar Vilancosta, onde a néboa vai marchando paseniño coa suba do sol. Sempre estivo pendente dos demais, sempre, tanto da familia como de todos os veciños, de todos os necesitados da zona. Esa era tremenda. A súa vida foi marcada pola familia, que era o máis importante para ela, non? Pero co tempo de escribir e tal. Eu penso que escribía bastante ben, que é unha pena que non se coñeza máis a súa obra, non? Pero, naquela época, ela non se consideraba nada, non? Era unha muller calquera dunha familia, non? O máis importante dela quizá sexa o seu amor por Galicia, que era moi profundo por Galicia e fundamentalmente por Vilancosta, pero por Galicia, non? De feito, para o meu pai é como unha especie de precursora dos galeguistas, porque ten algunhas poesías reivindicativas, sobre todo a partir de que cumpre 50 anos, non? Moi reivindicativas, como Miña Xoia ou a Galicia, que falan de Galicia, de que ten que despertar, de que non debe favorecer a nadie. E tamén, o seu interese polo galego e polo campesiño galego, non? Marcial e Avelina son como algo moi noso e importante na familia, sí. E nós, principalmente, os fillos de Carlos Ferreiros, non? Como donos desta casa, sentímonos moi orgullosos da casa, da familia que tivemos e do que deixaron eles para Galicia.